Do Consello! O consultorio de Noche Mocha. Escríbenos. Hola, hola amigos, benvidos ao consultorio de Mocha e Nocha. Benvida, eu son Mocha, que tal? Como Que tal? estades? Imos a coller unha carta así, unha calquera de todas as miles e millóns. De miles, millóns, diría eu, que nos bueno, escriben. miles de cartas que nos escriben todas as semanas e imos vos facer pois o consello. Imos vos dar o consello aquí en directo. En directo, vamos coller unha carta así, vamos facer como fan os magos. Escolle dous montóns, xa, Dous montóns. Dous destes, dous pois, destes. por exemplo, este montón. Sí. E este, por exemplo. Estes dous, que escolliche estes dous. Sí, esos dous. Don, Moi ben, fora. Vámonos quedar con estes dous montóns. Ahora escolle outro montón. Atención, eh? É ao azar completamente. Escribe, escolle outro montón, o que ti queiras. Pois, este montón podías escoller ou este outro. Ben, bueno, pois creo que Viñeche a xogar, apuesta por todo. Vamos creo allá. que teño claro, creo que teño claro. Que vas facer cos cartos? Diría. Isto dino sempre nos concursos, Vale. a ver. Vou escoller este montón entón. Este montón vas a escoller? Este montón. Este, vas a Sí. escoller seguro? Seguro. Seguro que queres escoller este Sí, montón? home, sí. Vale, pois entonces botamos este outro, vale? Eu, Dios, que eu enteiro, me falte pa Moi ben. matar a alguén. Ben, entón quedamos con esta carta, Quedamos non? con esa. Esta é a que vamos a ler. Non estaba preparada, calquera, pode ser calquera Ben, de igual. Esta carta escríbenola Amparo, Amparo, moi Non ben. quererás esta. No, no. E esta? No, pois Oh, que non queremos ningunha. Bueno, non pasa nada. Moi ben, aquí Vamos nos a ler escribe a carta de Amparo que nos Ai, escribe que carta tan curiosa, porque non la escribe en castelán. Que? E nos la escribe en castelán a carta. Bueno, tamén entendemos Somos Sí, claro que sí. un país Bueno, pois e un veña, pobo que bona. sabemos varias linguas. Bona ler. Iso é enriquecedor. Claro que sí. Ben, bona ler. Hola, queridas Mocha y Nucha. Hace unas semanas, una noche en Soria, conocí a un chico. Ai, como escribe, a ver, ai, Dios mío, que acento ten dala, Sí, verdad? un acento moi cerrado. Ai, Dios mío, pois en Soria, que En bonito Soria. Soria. Encantoume unha vez que vi un documental, gustoume o acueduto moito, de Soria. O acueduto que teñen en Soria tamén é Perico Delgado, de Soria. Sí. Sí, o acueduto. No, pero o acueducto é de Segovia. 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 Xa estaba pensando xusto no momento que eu dixen que podía ser Segovia. Segovia. Eh? De feito, Perico Delgado era de Segovia tamén. Ben, bueno, Porque eu pois sou moi amante do ciclismo de Nuestro Señor, eh? Sí, gústache Sí. moito? Moitísimo, eu sei os Moi ben. ciclistas e nos todo tiña os cromos. Que cromos? Os que había de ciclismo de Bueno. Indurain, Villaba, Navarra. Ben. Sabes que? Ezequiel Mosquera, de aí de Teo, Concello de Teo, Ames. Sabes? Moi ben, aí Marque, está. de Estrada. Moi ben, aí está. Pantani, Moi ben. Río Llobollo, Italia, Roma. Ben, imos, continuo. Bueno, continuo coa O carta ciclismo sempre me gustou. que nos escribe Amparo. Amparo, gracias por escribirnos desde Soria. Ai, sí, dende Medinaceli, que ela pon aí que é de Medinaceli. Medinaceli ou Medinaceli? Medinaceli. Sí, nunca tuve segura de que era ese Medinaceli ou É de Medinaceli. Medinaceli. Ben, Que bonito Soria, verdad? Non Sí, hai moi nin Dios, bonito. é raro que nos escriben. Muy ben. Oye, nos pusimos a hablar y enseguida surgió el flechazo. Le pregunté de dónde era y me dijo que de Galicia. Oye, bueno, pois muy Soria, ben. que era o País Vasco. Pois sí, pero eu así como está mi amigo Ajá. O castelán. É un acento do País Vasco que se Non sei mata. falar de outra maneira o E pa castelán. mellor é de Soria, pero eu creo que é do País Vasco. No, a no, tipa, é de eh. Medinaceli. É de Medinaceli de Soria. E topouse cun home, di. Con un home e Pois xa é difícil, eh, que pase iso en Soria, eh. Bueno. Pois podes atopar unha ovella, unha vaca, pero Bueno, outra por persona. favor. Oye, Bueno. dime que máis. Después fue todo tan deprisa que nos casamos y me vine para Galicia sin pensarlo, oye. Uy, bueno, qué lanzada, eh. E lanzada no, preñada, seguramente. Bueno, cala la boca, oye. Bueno, total, que en cuestión de un mes mi vida cambió por completo. Ahora estoy casada con un chico encantador, pero al que apenas conozco en un Normal, país. Fue así un flechazo fuerte. No, claro. Vir do País Vasco pa Soria e Soria pa aquí. Brr. Con un chico encantador, Sí. pero al que apenas conozco y en un país hostil. Como? Un país que de quen? Que pon Hostil. Li ben. O sea, Como bueno, que hostil un país hostil? Galicia, chamarlle un país hostil Hombre, tampouco. hostil bueno. Galicia, perdona, Ben, chica. Y es que no me adapto, no me integro, a los gallegos no los entiendo. Como non los entiendes? O sea, que tes que abrir un pouquiño a orella, que tampouco é tan difícil, eh? Hombre, E si non entiendes, preguntas Bueno, y le preguntas en castellano, sabes? Porque los gallegos hablamos gallego más español. Bueno. Podemos contestarte tranquilamente que eres de Madiñacelli, eh? Porque seas de donde seas, sabes? Y hablas así, a lo mejor no te entienden a ti. Cago en la villa que la parió. Bueno, déxeme que continúe. Yo cuando conocí a mi marido ya le noté un acento raro. Pero pensé que era porque quizás en Galicia no hablas en castellano. Pero es que desde que estoy aquí no entiendo nada de nada. Ni a él, ni a cuando habla con sus amigos. Ni sus amigos. Claro. Pois o que tes que facer, se xa non entendías ao teu marido, pa que carallo te casas, muller? Pa que te casas? Veña, tranquila. Perdón, Amparito. Veña, que Amparito continúo de coa carta Medina Zara. De Madre Medina Celi. Pongo la tele y no sé qué dice nadie. Menos mal que el otro día os encontré a vosotras y tengo que deciros que, aunque con dificultad, sois las únicas a las que entiendo. Es que nosotros hablamos moi bien el español. Yo Carallo. Continúo, é que... Bueno. Continúa, continúa. Ben. Continúa que estamos tirando tempo contestando esto. Ya había oído que los gallegos eran cerrados y desconfiados y reservados. Pero esto supera todo lo esperado. Ayúdame a conoceros. Siempre vuestra Amparo de Medinaceli. Medinaceli. Bueno, Amparo. Cerrados. Dixo cerrados e desconfiados. E pa que carallo nos escribes unha carta a nós, Ben, Amparo? Amparo, Medinaceli. O mellor o problema é teu. Amparo, que nos escribe dende Medinaceli, pero... Aí va. Claro, mira. Sabes, o problema que pode haber aquí, Sellos. Amparito de Medinaceli, o problema, sabes cal podes ir? Que podes ir collendo carretera e marchas pa Soria. E parar ya as cabras, que seguramente te entendas mellor con elas. Ben, parece que E hubo, máis Medina, hubo unha máis- pequena confusión. Como di que chama o home? No, pero espera, que hubo unha pequena No, confusión. confusión ten ela na cabeza, No, que ten ela. espera, que o Porque os matasellos... gallegos somos, se nos tratan ben, somos personas, Sí, claro. somos personas que lo Mucha. queremos todo muchísimo. Pa que Mucha, entenda, pa que mucha, entenda, mucha, pa que entenda, queremos a todos, pero con locura. E tratamos aquí a xente, cuidado. Que, perdona. Le damos todo o mellor, eh. Pero Veñen os de Madrid, comen o marisco todo aquí Mucha, da ría e non se lle cobra casi nada, entendes? Mucha, por favor. Sí. Cala a boca, que ponos aquí que ela é de Medinaceli, pero a carta Sí, xa sei que non xa la sei. envían dende Galicia. Galicia, pero isto é en Polonia. Galicia. Galicia. Eh? Galicia será na Costa da Morte. No, Que Galicia? Galicia, que é un sitio en Polonia. En Polonia de qué, muller? De Polonia. Ai, me cago en la vida. Eu que teñen os polacos, muller, que por fastidiar falan en polaco pa que nos entendas. Claro. En Polonia falan a nós pensando que estamos en Galicia tamén. Claro, o que estás Ai, ti Dios estás mío. confundida, Amparo. Galicia, que ti donde é en Polonia? É un sitio de Polonia. Ti o que casaches non Galicia. foi con un galego, foi casaches con un polaco. Eu son unha polaca, ti. Por non decir máis. Bueno, cala a boca. Bueno. Porque, sabes, se eres grande, si eres unha polaca. Bueno, ben, pois nada, Amparo, xa sabes o que tes que facer é virte a Galicia co teu marido polaco e disfrutar da nosa cultura e do noso país. Que? Que faga o que queira, sabes? Se ela pode vir, que en Polonia tamén están ben, sabes? Porque tiñan un papa bárbaro tamén. O papa de Polonia. Ese Quen? morreu. Quen? Carlos Wojtyla. Morreu. Carlos, que Carlos? Carlos Wojtyla, Juan Pablo I, segundo, ese morreu. Que me estás dicindo? Sí. Morreu o papa. Pero onde vai xa? Dios mío, vou chamar a mamá a casa, Dios mío. Non sabe, A semana que vén..